A pedra convértese en Galicia nun patrimonio extraordinario. Os arquitectos Elizabeth Abalo e Gonzalo Alonso recibiron o Premio Nacional de Arquitectura pola restauración de Ponte Ledesma. Construída no século XVI, a ponte medieval de Ponte Ledesma é unha xoia de pedra que se ergue sobre Ulla. Pero o tempo non pasou en balde e o tránsito rodado e a auga ocasionaron importantes danos. Por iso, os arquitectos Elizabeth Abalo e Gonzalo Alonso levaron a cabo hai 3 anos a recuperación e posta en valor das potencialidades deste monumento. Eliminado o tráfico, limpouse a vegetación, canalizouse a auga e recuperáronse as gárgolas. O último paso foi o pavimento. Varias capas superpostas de asfalto e formigón foron sustituídas polo material original. É que mellor que a pedra. Pedra galega, neste caso un adoquín pequeno, que se adaptaba moito mellor ás regularidades da propia ponte e dos carrís laterais. Entendida como un accidente no camiño, pretende inserirse sutilmente na paisaxe. Por iso se escolleu unha iluminación suxerente. Para nosotros el puente no tiene principio y final, ¿no? Es un momento, ¿no? Es un momento de transición. De esa manera, en el espacio central del puente es donde más se concentran esos LEDs, que son puntos de luz, y conforme te vas alejando a uno de los extremos, pues se van separando, ¿no? O Premio Pedra 2006 avala este proxecto, no que a discreción foi a pauta, porque a finalidade era mellorar este patrimonio cultural sen facerse notar.